A Illa de Arousa toma medidas para aliviar os problemas de tráfico que padecen os seus veciños. O Concello vende delimitar un casco urbano no que o acceso dos vehículos estará restringido. Non estamos aquí para recaudar, aunque outros pensen que sí. Todo o contrario, o que non queremos é que mellorar o tráfico, sobre todo nesta zona residencial, porque ao final no verán, sobre todo no verán, é moi problemático. Son calles moi estreitas e non ten objeto ningún pasar cun vehículo por esa zona se non vas a unha vivenda das dali, porque non ten objeto ningún. Esta zona residencial engloba 45 rúas e unha superficie de máis de 200.000 metros cadrados. As restricións non afectarán en ningún caso os residentes na Illa de Arousa. Os vehículos empadronados na Illa de Arousa farase de oficio, daránse de alta de oficio. Non vai haber ningún tipo de... non lle vai cambiar absolutamente nada aos vehículos que estean empadronados da Illa de Arousa. Van a poder seguir circulando como están facendo actualmente. No caso dos non residentes, para acceder a esta zona terán que ter algún permiso especial. Faránse excepcións coas persoas que traballen no Concello pero non vivan nel, coas tarefas de carga ou descarga ou cos clientes dos hotéis, que terán que comunicar as matrículas dos vehículos á Policía Local. Outra excepción serán os clientes do comercio local. Permitirase o acceso, lógicamente. O tempo máximo permitido é o imprescindible que necesite a persona para facer as súas compras, para facer as súas labores, as súas gestións. Cada semana vai a ter que pasarlle á Policía Local os usuarios que foron ao seu establecemento e que non estean empadronados, porque o vehículo que está empadronado xa non fai falta facer ningún tipo de gestión. O Concello contempla outros casos nos que permitir o acceso, pero sempre será necesario comunicalo na Policía Local. O acceso controlarase mediante lectores de matrículas. Os lectores de matrículas estarán situados na Avenida Castelao, no principio e no final, na Rúa Torre, no Camiño da Villeira e na Rúa Ribeira do Chazo. A vindeira semana comezarán os traballos de instalación dos lectores de matrículas e da sinalización. Tamén a campaña informativa para dar a coñecer as novas medidas. A intención do Goberno local é comezar a aplicar por completo a norma o 15 de xuño. A partir de entón, os vehículos que non cumpran serán sancionados con 200 euros.